Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Benvidos a unha nova edición de Minutos de Xogo, xeluns día 28 de outubro. A continuación repasaremos o que dou de si esta intensa fin de semana deportiva, mirando cara aos resultados, cara as crónicas dos nosos principais equipos e tamén algún que outro acontecemento deportivo que tivo lugar na nosa cidade. Falaremos, escoitaremos os protagonistas do Racing de Ferrol, Racing de Santander, triunfo para os nosos, meritorio por 3-2 onte a tarde na Malata. Tamén miraremos caro que fixeron os nosos no fútbol sala ou no baloncesto e remataremos mirando cara esa primeira marcha ciclista que tivo lugar onte a mañá dende a Praza de Armas con saída e chegada nese punto e que xuntou a un bo número de deportistas que disfrutaron toda a familia desta primeira marcha dun longo calendario que se estenderá a to mes de xuño. Isto forma o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis, comezamos. Yo facemos marchando cara ao estadio da Malata, triunfo de prestixio do Racing de Ferrol 3-2 ante outro histórico do noso fútbol, o Racing de Santander. Os nosos arrancaron como un ciclón 3-0 na primeira media hora, aínda que despois baixaron un chisco lógicamente o seu rendemento, aínda que non podemos dicir que se sufriu demasiado porque o segundo gol dos cántabros foi moi preto do final, si hubo certa incertidumbre nun par de xogadas, pero meritorio, como dicimos, o triunfo dos nosos, que dan un salto na clasificación e que deixaron os seus afeccionados bastante contentos ao abandonar o estadio. O Racing de Ferrol esta tempada se lle dan ben os equipos de arriba. Victorias ante o actual líder Ourense, o que chegou a Malata con esa condición, o Zamora. E onte a tarde, triunfo ante o conxunto imbatido do grupo, o histórico Racing de Santander. Foi gracias a unha primeira media hora realmente boa dos verdes, que traballaron, correron, roubaron e marcaron. Ata en tres ocasións o fixeron ante un conxunto cántabro gris e apagado que non sabía por onde lle venían as labazadas. Despois o guión trocou e os nosos xa non foron os mesmos. Notaron o cansancio e os erros sobre que facer e como facelo complicaron algo máis a cousa. O final 3-2, aínda que o segundo do Santander foi no tempo engadido. Tres puntos máis para o Racing, que dá un salto, que se coloca na parte alta da táboa e que vai deixando a un lado males que acompañaron o equipo nas xornadas iniciais e que lle privaron de puntos seguros. Falta ese partido redondo de principio a fin, pero a melloría é evidente e buscarán darlle continuidade nunha semana de competición especialmente intensa. Intensa foi esa media hora, a mellor do curso. Os verdes saíron coa idea de ter o balón o máximo tempo posible e cando non o tiveran presionar arriba e con forza. Dito e feito, comezaron a gañar terreo, a xogar en campo contrario e a forzar accións de perigo. Dun córner saiu un rexeite, un balón ao segundo pau, que Pérez centra para que Jorge Rodríguez desvíe a red, facendo o primeiro da tarde. Gol especial para un cántabro, despois escoitamos o porqué. O 1-0 reforzou a un Racing que seguiu igual o seu e recibiu maior recompensa. Vela entra pola dereita, marcha por velocidade e é derrubado dentro da área. Penalti. Foi Manu Barreiro o que acudiu a súa cita co gol e axustando o máximo subiu o 2-0. Os ferroláns estaban de 12, lle saía case todo, incluso presionando. Un roubo permitiu que Jorge levantase a cabeza e servise un balón para que Iago Iglesias rematase coa testa para facer o terceiro ante a ledicia nas bancadas. Todo semellaba baixo control, os santanderinos non ensinaran os dentes, pero ollo, que de calidade van sobrados en a primeira que tiveron, tras certa inocencia defensiva, Coné acadou o 3-1. Con ese resultado chegouse o tempo de descanso. No segundo período o guión trocou, o Racing non estivo tan cómodo, e o aviso no primeiro minuto foi un exemplo. Os cántabros apostaron por un xogo máis directo, cun dianteiro tanque e lograron xerar máis perigo. Non moito tampouco, pero sí máis. Claro que os nosos tiñan a opción de coller unha contra, sen embargo se precipitaban. Intentaban dar o último pase demasiado pronto e moitas veces non acababan as xogadas, deixando o equipo descolocado. Camacho apareceu un par de veces, pero o tempo xogaba en favor dos verdes. O Santander tivo que agardar ata a prolongación para acadar o segundo. Non quedaba nada, pero durante un par de xogadas houbo intranquilidade. Ao final, asubío do colexiado e victoria merecida para o Racing de Ferrol. Merecida e meritoria, dun rival que non coñecía o sabor da derrota nesta tempada. Como dicíamos, os puntos serven para escalar na táboa. 4 equipos con 14 puntos, empatados na quinta praza,
nun grupo moi igualado onde nadie manda con claridade. Tamén comentábamos que semana intensa, porque o mércores hai liga. O Racing rendirá visita a Sociedade Deportiva Logroñés, que arrancou mal pero que xa enderezou o rumbo. Capítulo 1. O capítulo 2, o domingo, na casa ante o Compostela. Tempo para rotacións, seguro, pero tamén para seguir nunha liña ascendente que serviu para quitar pesos de enriba e para aumentar a ilusión duns afeccionados que onte presentaron a mellor entrada do curso. Escoitamos tamén aos protagonistas, por exemplo, ao adestrador José Manuel Aira falando do satisfeito que estaba polo rendemento do seu equipo ante un bo e duro rival que chegaba a Malata imbatido, tamén sobre ese segundo período onde o Racing baixou as súas prestacións bastante, pero aínda así conseguiu ese triunfo, e a un dos goleadores un partido especial para él, para Jorge Rodríguez, que sigue coa súa boa xeira marcando goles en case cada xornada ante un rival que dende pequeno é moi especial para él. Os escoitamos. Sí, está claro que después de una primera parte muy buena y muy completa en todos los sentidos, la segunda parte nos ha costado salir, dar un paso hacia adelante, sobre todo porque cada vez que despejábamos la cogía un jugador de la raza. Y después es un poco defecto de este equipo que aunque el partido esté prácticamente cerrado, el marcador muy a favor, en esas situaciones cuando recuperamos el balón o cuando cogemos una segunda jugada y hay un pase, enseguida el siguiente pase es al espacio y queremos atacar muy rápido cuando el partido pide otra cosa, pide que tú si puedes tengas por lo menos el balón 3-4 pases y después sí ya tengas que buscar ese espacio, pero no en un primer pase, no en un segundo pase, porque encima si no eres capaz de finalizar la jugada o no eres capaz de tener éxito en esa acción ofensiva, te viene el problema que te quedan siempre 2-3 jugadores descolgados y el rival se encuentra con superioridad, sobre todo en esa zona del medio campo, y ahí es capaz de dominar el partido. Bueno, yo creo que es un partido que nos tiene que servir para seguir creyendo en lo que podemos hacer, para seguir generando confianza en nosotros mismos del potencial que tiene el equipo. Es un equipo que llevamos 10 jornadas y en las 10 jornadas ha competido de igual a igual contra cualquier rival y siendo superior al rival durante muchos minutos del partido, y a partir de los resultados que son los que dan, quitan confianza, el equipo tiene que crecer y tiene que creerse que puede competir de igual a igual en una categoría que es muy igualada y que semana tras semana, partido tras partido, vemos que nadie es capaz de dar un golpe de encima de la mesa de autoridad y de distanciarse o de hacer 3-4 partidos muy buenos. No, nadie tiene que sacar los pies del tiesto, yo creo, ni nosotros, ni la gente, ni el entorno, ni nadie. Yo creo que el mensaje es seguir, ahora recuperarnos bien entre el lunes y martes, afrontar un viaje largo y ir a Logroño a competir ante un equipo que está sacando resultados positivos en las últimas semanas, que le costó arrancar, pero que últimamente está bien, en su casa es un equipo poderoso. Y bueno, y ese es el mensaje. El miércoles hay otro partido y iremos ahí a competir. Después del miércoles tendremos otro el domingo y nada más. Y ya veremos dónde nos va poniendo la clasificación. Pero el que quiera sacar pecho o el que quiera pensar en otra cosa que no sea el Logroñés, nos estaríamos equivocando y nos haría mucho daño, seguro. Sí, bueno, era un partido importante. Ellos venían con una motivación, que era el quedar primeros, el ponerse ahí en el liderato, y nosotros teníamos la motivación de seguir haciendo bien las cosas. Creo que al principio se nos atragantó un poco los partidos en casa, pero estamos haciendo buen fútbol y los resultados parece que están llegando. Hombre, es un partido especial, ¿no? Yo soy cántabro, pero ante todo soy torralaveguense y el Racing siempre fue desde pequeño un rival duro, y desde las categorías inferiores que estuve en la gimnástica siempre era el equipo a batir y eso se lleva en la sangre. Bueno, sí, puede ser que igual ha sido el mejor, pero bueno, creo que también ha habido otros buenos partidos, lo que pasa que igual te vas a casa un poco más cabizbajo porque a la hora de tener las ocasiones pues no las estás metiendo, pero el trabajo, que es lo que yo me exijo, creo que hasta hoy lo estoy dando. Luego, bueno, las ocasiones parece que las he tenido siempre, pero ahora que están entrando. Sí, bueno, ellos sabemos que tienen buen equipo, que tienen gente muy buena arriba, y estaba claro
que iban a tener ocasiones. Tienen al final de la primera parte y ya te mete un poco el miedo en el cuerpo. Ellos salen con una motivación extra, que saben que si meten un gol pues están dentro del partido. Pero bueno, el equipo creo que estuvo muy sólido. Al final de todo ya más empuje ellos, nosotros creo que también un cansancio porque trabajamos muy fuerte durante todo el partido, pues te meten en el gol, pero creo que ya era demasiado tarde. Deixamos o balón grande do fútbol, collemos o pequeno do fútbol sala, centramos a nosa atención na primeira división feminina, onde o Valdetires Ferrol amarrou un punto na súa casa no partido ante o Móstoles madrileño. Partido de ida e volta, con momentos para un e momentos para outro, aberto e intenso. Finalmente, un punto reparto de puntos para un equipo que continúa coa súa progresión. O Valdetires Ferrol continúa coa súa progresión. Equipo ferrolán con historia na máxima categoría, pero novato nesta nova etapa, segue a mostrar un nivel para competir con case calquera escadra desta primeira división. O sábado á tarde no pabillón de Esteiro volveu a demostrar. As verdibrancas recibían a un dos rivais que tamén loita por escapar da parte baixa da clasificación, o Móstoles. Foi un duelo disputado que puido caer para calquera dos bandos, pero que finalmente non caeu para ninguén. Reparto de puntos, empata 4 goles, que deixou ese regusto agridoce que queda sempre despois de non conseguir sumar 3 puntos que non estiveron tan lonxe. Pero bo esforzo das rapazas adestradas por Querú nunha tarde de subidas e de baixadas, porque foron as madrileñas as que saíron o parquet máis entonadas. Entre acertos propios e erros do Valdetires, conseguiron dominar o xogo e o resultado. No minuto 6 se colocaban por diante e no 9 lograba marcar un 0-2 que deixaba intranquila a parroquia local. Pero o conxunto ferrolán está a manter a cabeza fría e a confiar nas súas posibilidades. Non se veu abaixo, deu un paso cara adiante e logrou recurtar distancias por medio de Erika ao cuarto de hora. Ese 1-2 acompañou as protagonistas camiño dos vestiarios con todo por decidir na reanudación. E aí o Valdetires disfrutou dos seus mellores momentos. Fixo máis difícil levantar o partido. Sheila puso 2-2, e no minuto 32 un penalti cometido sobre Melisa o aproveitaba a propia xogadora verde e branca para culminar a remontada, 3-2. Pero ainda máis, un roubo de balón de Erika, man a man coa porteira do Móstoles, e a goleadora ferrolá non perdoa. O 4-2 o triunfo se mellaba moi preto. Foi entonces cando as madrileñas apostaron por atacar en superioridade e a xogada lle saíu redonda. Nun minuto, 2 goles e empate no luminoso. Quedaba pouco e ninguén quería perder o que conseguiran. Non se moveu nada e o reparto foi de un punto para cada equipo. Puideron ser 3 e tamén ningún. No término medio estivo a resposta. Con 6 xornadas disputadas, a clasificación na primeira división deixa o Valdetires en postos de descenso, pero únicamente por golaveraxe xeral. As ferrolás suman 4 puntos, igual que o Soto del Real, que está fora da queima. Feito de xogar xa con 4 dos 5 primeiros, fixo que o número de goles encaixado fose bastante alto. Pero aí, nunha loita que promete ser longa, está o cadro verdibranco que prepara xa a súa vindeira cita. O positivo, conseguir algo que resistiuse ata o momento, lograr puntuar lonxe do fogar. A ocasión máis inmediata se presentará preto de Ferrol. Viaxe curto ata Ourense para verse as caras co Ponte, un enfrontamento que tivo lugar en pretempada na Copa Galicia, pero isto seguro que vai ser outra historia. As das Burgas están na metade da táboa e non están chamadas a pasar apuros. Veremos si esta vez si o Valdetires pode enlazar 2 semanas positivas e coller puntos, moral e forzas nesta carreira de fondo que é a permanencia entre a élite do fútbol sala feminino. Pechamos o apartado de fútbol sala feminino baixando a segunda división, onde o comarca La Fervenza continúa sin puntuar, perdeu na casa ante o Guarnizo Cántabro noutro partido igualado no que as nosas non poden sacar nada positivo. En esa segunda división, neste caso masculina, mesma trayectoria para o Parrulo, que continúa co cero no seu casilleiro, nesta ocasión tras perder no pabillón da Malata ante un filial de Postín, o Barcelona B, por 0-4. Resultado engañoso, abultado, porque os nosos estiveron empatados ata mediada segunda metade, pero teñen un problema, que é a falta de gol, o que lle está a privar de sumar por lo menos algún punto neste tramo inicial.
Unha vez máis, o Parrulo marchou de vacío no seu retorno á segunda división. E unha vez máis, o fixo nun partido cortado polo mesmo patrón que a maioría dos anteriores. Historia repetiuse. Igualdade durante moitos minutos, bastante solidez atrás, pero unha falta de gol alarmante, que está a privar os nosos de sumar o seu primeiro ou primeiros puntos do curso. Esta vez volveu a ser na Malata e ante outro filial de pedigrí contrastado, o Barcelona B. A cousa foi un combate nulo ata mediada segunda metade. Nese intre, os blaugranas adiantaron e os intentos dos ferroláns volveron a ser un quero e non podo. Nin atacando en superioridade foron quen de marcar, un mal que se repite. Son os menos goleadores da categoría e esa está a ser unha peaxe moi cara para o Parrulo. Igualdade e ritmo no primeiro período. Os visitantes presionaban arriba e complicaban a circulación a un equipo que Mario Cabo intentaba dar solucións. As ocasións repartíronse. Bebeto e Jacobo avisaron, pero non concretaron. No tramo final foi o Barça cun lanzamento a Madeira, o que meteu o medo no corpo a unhas bancadas que presentaron un bo aspecto. Tras o tempo de lecer, foron eles os que mellor saíron o parquet. A presión volveuse asfixiante por momentos e Canoli, baixo paus, converteuse no protagonista do choque. Non puido con todo o meta departamental e no 28 chegaba o 0-1 tras un erro defensivo do Parrulo. Tocaba facer o máis difícil todavía. Os brancos o intentaron, pero sen demasiado perigo. Os culés estaban cómodos, pero non sentenciaron ata o 37, cunha xogada onde outra vez a defensa puido facer algo máis. Xa desesperada apostouse por porteiro xogador, pero este ano tampouco está a funcionar a táctica. Un roubo e un lanzamento dende a portería colocaron un 0-4 abultado e doloroso para un Pato que non mereceu tan duro castigo. Pero a falta de gol é o que ten. Un debe que está a complicar moitas cousas. 6 xornadas disputadas para a maioría, 5 para os que xa tiveron que descansar e clasificación que vai collendo forma. Parrulo non pode escapar do último posto da segunda división, todavía con ese 0 no seu casilleiro. O seguinte, o Hércules marca a permanencia con 2 puntos, ambos con 5 partidos xogados. E nos finalizamos co mesmo guión de sempre agardando que o seguinte partido si sea, por fin, o que dé os nosos os seus primeiros puntos. Non será vindeira fin de semana de ponte, porque para a competición, pero sí o día 9 de novembro cunha nova cita no pabillón da Malata. En fronte estará o Uruguai Tenerife Canario, que con 10 puntos mira máis cara arriba que cara abaixo. Rival duro, pero tempo para preparar ben o partido e intentar sacar o mellor dun Parrulo que necesita enderezar o rumbo dende xa. Antes, iso sí, lembramos o mércores 6, Copa do Rei ante o Manacor da máxima categoría, tamén na casa. A estas alturas da película, aínda hai competicións que arrancaron esta fin de semana. É o caso da Liga Feminina 2 de Baloncesto co Universitario de Ferrol. O fixo ben para as nosas, que lograron un triunfo cómodo ante o Arxil de Pontevedra a domicilio por 50-76. Foron superiores dende o salto inicial, dominaron en ataque e en defensa e suman así o seu primeiro triunfo do curso. Comezan con Bope, xa pendentes do que será a súa estrea no pabillón de Esteiro este sábado. Sobre o papel, na previa, o Universitario de Ferrol partía como gran favorito para facerse co triunfo ante o Arxil de Pontevedra. O motivo, os 41 puntos de diferenza que separaron a unhas e a outras só 7 días antes nas semifinais da Copa Galicia. Pero había que evitar o exceso de confianza. A situación era outra. Non era un torneo amigable, senón o inicio da Liga Femenina 2 e se trocaba Esteiro polo pabillón da Xuventude na cidade do Leres. Pese a todo, o Uni mostrou a solvencia que se agardaba e logrou sacar adiante o partido dun xeito bastante cómodo, ademais. Cun bo ataque e unha sólida defensa, a escadra adestrada por Lino López sumou a súa primeira victoria do curso, tras o 50-76 final. Andando dende o comezo, as nosas non deron opcións a un rival que só tivo bos minutos tras o descanso. Objetivo cumprido para un universitario que progresa moi axeitadamente. Era o segundo partido entre ambas nunha semana, iso garantía un bo grado de coñecemento entre as rivais. As ferrolás principiaron cun bo ritmo anotador e con solidez atrás, o que lles deu 8 puntos de renta ao término do cuarto inicial. Unha distancia que se aumentou nos seguintes 10 minutos, onde houbo maior anotación. No Uni anotaban varias xogadoras, no Arxil, a ex-universitaria Smith era a única referencia. A descanso, un 26-40 que non garantía nada aínda, pero que pintaba ben.
Tralo parón, as pontevedresas saíron con máis intensidade. Seus ataques eran máis efectivos e intentaron meterse no partido. Non puideron. As nosas mantiveron a calma e a diferenza para acabar metendo máis terra de por medio nun último cuarto no que desconectaron o xogo ofensivo local mentre elas seguían o seu. Final ese 50-76 favorable que deixa un arranque agardado. Apartado estadístico, varias cousas positivas que salientar. A primeira, 10 xogadoras entraron na rotación. As máis xóvenes como Carmen Fernández, Ana Alejo ou Sarai Calvo disfrutaron de minutos e cumpriron con creces. Igual que Cris Pedrals, que sumou 17 puntos e 5 asistencias, Marta Tudanca con 14 ou Ashley Arlen con 13 e 11 rebotes que brillaron dentro dun traballo colectivo notable. Lóxicamente, a estas alturas da película, a clasificación é anecdótica. As departamentais se colocan no grupo de equipos que arrancou con bo pé. Isto foi só o primeiro paso á estrea en competición dun universitario que o que terá que facer agora é estrearse na casa en partido oficial. Será o vindeiro sábado cando reciba no pabillón de Esteiro ou Universidade de Valladolid a partir das 7 da tarde. O adversario, un conxunto xoven como noso que buscará dar a sorpresa. Partido dos que non hai que conceder para seguir marcando ritmo na categoría e seguir traballando así dende as victorias. No caso do baloncesto masculino, cara e cruz na Liga EVA, derrota clara en Santiago ante o Rosalía do La Sidrería Ferrol CB e victoria tamén clara na casa do baloncesto Narón ante o León. Rematamos así o repaso do baloncesto e xa encaramos a recta final do programa despedíndonos e falando de ciclismo, porque o domingo pola mañá, onte pola mañá, tivo lugar a primeira marcha popular dese calendario que sempre montan ano a ano o Clube Ciclista Ferrol e o Concello. Bastante xente participou, fixo bo tempo para unha marcha que foi ata Caranza e regresou ata o centro da cidade, saída e chegada na Praza de Armas. Bonitas imaxes a que nos deixou este evento, coas que marchamos citando para o venres festivo, pero aquí estaremos, falando de deporte en Televisión de Ferrol. Nada máis, pola nosa banda, que pasen unha feliz noite. Adeus.
for his parole. Took the life of James the Outlaw, which he snuck up on and stole. No one knows just where they came to be misunderstood, but the poor Missouri farmers knew that Frank and Jesse do the best they could. Keep on riding, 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 Frank and Jesse James. Keep on riding, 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 till you clear your names. Keep on riding, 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 across the rivers and the range. Keep on riding, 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 Frank and Jesse James. Well, Frank and Jesse James. Keep on riding, riding, riding. Keep on riding, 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 Frank and Jesse James.